Ganodou Clesa, Anicet Lavodrama. Canasta de 3 puntos, primeiro entre Saldaña e Nat Davis e o balón fora de banda favorable ao Clesa. Ambos os dous adestradores han plantexado o encontro con defensas individuais cando unha nova canastra triple de Nate Davis, que xa se va dúas canastas. Anicet Lavodrama. Ayer para Toño Martín. Reviravolta deste, non entra. E que espectacular canasta, impresionante canastra de Nat Davis, que matando para atrás. Que por outra banda tamén está facendo unha moi boa labor na recollida dos rebotes, cando agora ha sido o xogador do Barcelona, Epi. Agora os catro lanzamentos de tiros libres que efectuou Lavodrama, os catro errados. Lanzamento de tres de Epi e canasta de 3 puntos. Vamos sair un poco de su espacio. Jugar flex, don't forget que when you screen to Nate, you come in the high post, you got three options, inside, parallel y diagonal. Darles un poco fuera de su espacio ahora, juega dos o tres veces flex bien abiertos, ¿eh? Y después vamos a jugar el juego interior con Ricardo también, ¿eh? Jugamos flex, hazme balance defensivo y por favor tienen cuatro grandes ahora, los rebotes defensivos, no segundos tiros, ¿eh? Si está Santi como atención hacemos, si no dale continuidad, ¿eh? Vamos. Let's go. Pero o xogador Epi. Novo lanzamento de Lavodrama que non entra. Contraataque rápido do Barcelona, lanzamento de tres de Epi e canastra de tres de Epi. Balón xa en movimento, o lanzamento de tres de Davis que se quedou nun pase perfecto a Lavodrama. Este se revira, anota 2 puntos a cancha. Balón que intentaba combinar Solozábal con Epi, roubouno perfectamente Davis, que para a ledicia do público incondicional da Malata lles ofrece un mate espectacular que sitúa o marcador en 24-28. Saliu á cancha por parte do Clesa Ferrol o xogador Ricardo García, que sustitúe así a Manolito Aller, que non está a facer un.